Parece máis unha piscina que un aparcadoiro. Deste xeito, denuncia a veciñanza da Fonte da Coca as inundacións que sofre o aparcadoiro da rúa Castiñeiro. Segundo advirten os veciños, temen que cada vez que chova o aparcadoiro se convirta nunha lagoa. Primero, que no puedes coger el coche. Segundo, por los comentarios de los vecinos, el agua embalsada incluso llega a los garajes interiores, con las consiguientes molestias. Si consigues llegar a tu coche, una vez colocadas las botas de agua, puede entrar el agua en el coche. Es decir, tú si tienes prisa para trabajar, que normalmente todos tenemos prisa para llegar al trabajo, tienes que esperar por lo menos media hora. A veciñanza sinala dous factores como as causas destas inundacións: a falta de limpeza no aparcadoiro, cuxas cañarías están atascadas, e a caída da auga tras o derrube dunha casa no terreo próximo. Creemos que esta obra está mal diseñada, el aliviadero debe estar obstruido, o ya es un aliviadero muy pequeño, y lo que solicitamos desde la Asociación Fonte da Coca es que vengan los técnicos municipales y que arreglen esta chapuza de obra. Lo que no se puede consentir que cada vez que llueve, mucho o poco, esto se cree una piscina municipal y los vecinos para recoger sus coches tienen que cogerse unas botas de mariscadoras para salir con sus coches. No es excusa que no, es que ha llovido mucho, no, es que el cambio climático, esto hay un problema de diseño de esta obra. Punto, y que tiene que solucionárselo. Para solucionar o problema, piden ao Concello que realice as tarefas de mantemento e limpeza na zona e a continuación que realicen un proxecto para intervir no terreo da casa derrubada e evitar que toda a auga acabe no seu aparcadoiro. Nuestra petición es que vengan los técnicos y comprueben el mal estado de esta obra y tendrán que eliminar esa inclinación y prolongar o eliminar la obstrucción que nosotros creemos, obviamente no somos ingenieros, del aliviadero que está aquí. Y sobre todo mantenimiento. Aquí tiene que haber un problema de diseño, que es clarísimo, y un problema de obstrucción del aliviador antiguo que está aquí. Dende a asociación de veciños mostran o seu malestar ao non recibir ningunha contestación do Concello. Advirten que o silencio do goberno local con eles é algo habitual, xa que levan anos denunciando que é necesario arranxar a estrada de Rodrigo de Mendoza e a zona infantil do Parque da Coca.